falando de fachas de películas e falando de comunismo, vamos a falar de Un día de furia. Un día de furia, película dos 90 de Michael Douglas. Ademais, ambientada nuns eventos da historia recente de Estados Unidos que a mí me interesan especialmente polo motivo que sexa, que son os disturbios de Los Ángeles dos anos 90. A historia trata dun funcionario do goberno estadounidense que traballa para o Ministerio de Defensa. Típico americano convencido do American Way of Life. El traballa para o goberno nun departamento de defensa que traballa contra da Unión Soviética, en contra do comunismo, señor de casiña nos suburbios, bueno, pois é un home exemplar, ademais con pinta de tipo que seguiu todos os pasos que a sociedade che din que é o correcto, non? Camisa impoluta, corbata, o dos... Acordademos de Graimito, nos Simpsons? Sí, un pouco rollo, un pouco así de Graimito, incluso estéticamente, é moi Graimito Michael Douglas nesta... entón, empezase a vir abaixo a vida. Ten un divorcio traumático, bótano do traballo despois de tantísimos anos aí, porque claro, é unha peli dos 90, cae a Unión Soviética, el está nun departamento que xa non ten sentido. E o tipo síntese traicionado pola vida, sinte que el esforzouse por facelo correcto e lonxe... Este señor representa as películas de James Bond. Canto máis mo contas, máis é a evolución de se cae el muro e ahora quiénes son los malos. Eu estou pensando que se eu fora el, empezaría a conspirar para restablecer a Unión Soviética. El síntese como estafado pola vida, sinte que a sociedade americana non é o que a el lle venderan, que está chea de aproveitados, que a xente traballadora e válida non se lle recompensa, e chega un momento no que está el nun destes atascos infinitos de Los Ángeles, cun calor increíble dentro do coche, rumiando o seu fracaso vital, e fai snap, que dirían os ingleses, e de a tomar polo cu, sae do coche, deixa o coche ali tirado no medio da autovía, e o tipo vai pola rúa montando un caos e a destrucción por Los Ángeles adiante. Pero ollo, porque ti dis, joder, pero non é en plan de enfadei e me vou matar xente. Non, pero que non é tan así. O tipo vai andando por aí, ven uns tipos que venden droga dándolle o palo a xente, que lle intentan vir aí a atracar non sei que, pois o tipo metes unha paliza a eses tíos. A un cabrón dunha tenda que sempre estafa non sei que, jódelle a tenda. Os tipos do McDonald's que son bordes con el, que riron del, que non lle quixeron axudar nun momento que o tipo viña con presa e como xa pasou un minuto non lle serviron o desayuno, boom, o tipo empeza a tomar esa xustiza que eu creo que todos evidentemente non chegamos a eses niveis, por sorte, pero é moi satisfactorio velo. Pero o tipo é como que mantén certa pureza de intencións, non? Porque incluso hai un momento no que o tipo empeza a escalar e ármase e monta un cirio da hostia que toda a policía se ten que mobilizar para ir a detelo. Pero hai un momento no que o tipo, pois eu que sei, bate pois nun coreano ou nun latinoamericano ou algo así, nunha minoría étnica, e eso ven uns nazis, e os nazis poñense ao seu favor, e o tipo cando ve que os nazis están ao seu favor, enfádase e vai polos nazis, porque isto non ten nada que ver con esta mierda fascista vosa que tamén é antiamericana, non? Entón, joder, é como que aí, os nazis, dalles agora os manguis, dalles os manguis tamén, a este cabrón que aparcou 2 prazas de coche, pois jódelle o coche tamén, non? É unha cousa como moi satisfactoria, é moi de xustiza do cidadán da pé, meu pobre, que só quere ser feliz e ter un traballo, é unha vida normal, e ves atacado polo sistema. Que pasa? Que a peli chega un momento no que te pon en contra del falándoche do seu pasado, e o seu pasado como home que non é, descobres no medio da peli que non é un tipo que de repente se lle fora a pinza, non, descobres que pero que en realidade sempre foi un tipo violento, este divorcio é porque maltrataba os fillos, porque non sei que, entón claro, poste na súa contra, pero eso é o que máis me fastidia a peli, porque eu penso que é moi pouco valente nese sentido, de que ao final atopa un rollo
porque queda como esa crítica que lle está facendo a sociedade americana queda un pouco desdibuxada cando dis non, a sociedade non tiña un problema, era este tipo que estaba tolo, non? A min eso Sí. é unha cousa que para min jode un pouco a peli sinceramente, e creo que entra nesta cousa que falábamos antes, non? De que ás veces cando o malo ten demasiada razón e o guionista pon Sí. que teña aí sempre un rollo no que se pase para que digas, joder, non, aquí non podo seguir animando. É unha crítica moi común que se fai a ese tipo de cine, é o tema de que sempre hai unha escalada, o sea, hai un momento no que o malo perde o control. Perde o control de sí mismo, refírome. Ou ata o momento todo que parecía máis ou menos xusto, e de pronto unha matanza, unha acción inxusta, descubrirse que en realidad os motivos son máis egoístas do que parecían en un principio, que esa é outra. Nesta Tamén hai peli moitas pelis de motivos que parecen loables ou entendibles e de pronto é pasta ou o que sexa. Dá un pouco impresión isto de teoría miña a conspiración, de que originalmente o tipo iba a ser un ciudadano gone roach, non? Un ciudadano que se volve rebelde, e que parece un pouco un engadido para suavizar un pouco esa Recórdame crítica un pouco a da peli. unha peli que se chamaba Un ciudadano ejemplar. Iba un Sí, pouco deste anda por rollo. aí. Está moi guapa esa peli, e Valoreina tamén para traer aquí, de Gerald Butler. Pero sabes a mí que me recorda tanto Un ciudadano ejemplar como Un día de furia? No rollo de a ruptura sentimental dun individuo que serviu o soño americano e a súa rebelión, non, a súa revolta, porque, bueno, unha cousa así como moi pouco organizada e moi visceral contra o sistema. A primeira película de Rambo. Un pouco o mesmo rollo. Sí, Rambo sí, volve sí. de Vietnam, traumatizado, o amigo está morto, descubre que está morto, tal, e como vai por aí todo desaliñado, co pelo longo, tal e cual, tomado por un hippie, e unha pinta de hippie non podía con ela, e veña a mallar nela en comisaría ata que lle solta, bueno, mallar non chegan a mallar nela, pero bueno, cando lle botan auga fría e todo o rollo, ata que se lle solta o chip. É un pouco a mesma premisa, non? É dicir, a mes sempre son persoas que serviron ao sistema. A min o que máis me apela desta película é unha cousa que eu da que eu sí que teño sensación e penso que é trasladable á sociedade nosa, que é ese rollo de xeración que non cumpliu cas expectativas nas que foron educados, que sería neste caso a nosa. Non sei vos, pero eu, por exemplo, teño moitos exemplos de amigos que esforzáronse moito, sacaron boas notas, fixeron unha carreira, fixeron os másters e despois enfrentáronse a infratraballos ou a temporadas longas de paro, a non poder acceder a unha vivenda e finalmente ter que emigrar despois de ter cumplidos todos os pasos cos que lle prometeran que ia a ser non necesariamente feliz, pero iba a ter as ferramentas para ser feliz. É necesario non un foi así, remake, non? Un remake da nosa xeración. Pois non estaría nada mal eso, de Un día de furia aquí, de alguén que bota un currículum por 8ª vez con 2 másters, que lle ofrecen... Matria, en realidad Matria é un remake de Un día de furia. Un día de furia,